O PP quere facer o seu pronunciamento sobre que pensa da estación do AVE e da infraestructura relacionada co AVE na nosa ciudad. Nos presentaremos unha proposta para que a estación de AVE de Vigo sexa unha estación intermodal. Xa a ministra de Fomento, Ana Pastor, se comprometeu a realizar a estación do AVE que se completará con unha terminal de autobuses. Será a solución definitiva ás carencias da conexión do transporte público entre o centro da cidade e o aeroporto de Peinador. E isto pois chega da man do Partido Popular porque ata agora non existía esa proposta, ese proxecto de estación intermodal. O compromiso da ministra Ana Pastor é firme. Esa traballa na adecuación do proxecto de Tong Main en as necesidades da cidade. Todos vostedes saben que o proxecto de Tong Main está paralizado porque, según o deixou o goberno socialista, é inviable tanto técnica como económicamente, e a ministra e o seu equipo de colaboradores está traballando para adecuar a estación, reformala, modificala, coa base do proxecto que hai para intentar que sexa viable tanto técnica como económicamente. E, polo tanto, dentro do Partido Popular de Vigo xa lle propusemos, e así nos dixo que iba a aceptalo, que a estación do AVE de Vigo sexa unha estación intermodal dando acollida a tamén a estación de autobuses. Coa estación intermodal se podrá interconectar a área metropolitana coa terminal do AVE e co aeroporto. Eu creo que isto é un tema fundamental, que falemos de área metropolitana, cousa que moitas veces a algúns se enche a boca de falar da área metropolitana e despois non son capaces de facer proxectos para a nosa área. Nos contemplamos esta posibilidade para dar servicio a todo o transporte metropolitano que temos no noso entorno. É un dos proxectos que Vigo demanda e que o PSOE non foi capaz de resolver cando estuvo no goberno. O PP de Vigo, o Partido Popular de Vigo, traballamos para conseguir, para acadar mellores solucións que beneficien o conxunto da ciudadanía e o facemos colaborando en proxectos co resto da administracións. Nos, nas últimas días, eu concretamente, en nome de todo o grupo, en nome de todo o Partido Popular, lle trasladei á ministra, lle trasladamos á ministra nunha xunta local as necesidades que ten Vigo. E lle dixemos que o noso compromiso, que tamén é o compromiso dela como candidata, porque así o fixemos durante toda a campaña, era que o AVE chegase á nosa cidade pola variante de Cerdedo, cousa que ela se comprometeu, e tamén que a estación de Vigo do AVE fose intermodal e ao mesmo tempo se podese respetar o traballo que xa estaba realizado, evidentemente con todas as modificacións e todas as melloras posibles para que esta estación sexa intermodal. A estación intermodal de AVE e autobuses interurbanos e autobuses urbanos permitirá un cambio radical na mobilidade dos vigueses. Isto é moi importante. Estamos falando de mobilidade da nosa cidade que ten moitos problemas e que esta sería unha solución casi definitiva. Tamén convertirá a zona da estación de Urzaiz nun gran polo de atracción do centro de Vigo. Eu creo que se cumplen todos os condicionantes para que esta estación sexa intermodal. Por lo tanto, así yo vamos a trasladar o alcalde, a Corporación Municipal, para que se poida dar o apoio correspondente desde todos os membros do Pleno da nosa cidade.